A todos, a Diputación por organizar isto. Antes de nada, non vou presentar eu solo. Teño a un colaborador convidado que tiña moitísimas ganas de ensinarvos. Vieito Vilas Bastón, futuro arqueólogo, quere ensinarvos restos, que? Restos de romanos, vale? Que ten aquí. De feito, se me dixo que vos insistira que ao final, se queredes veros, que fagades unha fila en liña, vale? Para ver os restos romanos moi importantes. Ensina aí. Vale, para que miredes. Entón, nada, aquí vamos a falar do Castelo de San Adrao. A verdad que unha vez vistas todas as ponencias e demais, é o sitio menos traballado, vale? A primeira vez que se fixo unha campana o ano pasado en el e aínda se están vendo cousiñas. É coñecido dende antigo, bueno, dende antigo, tampouco tanto, vamos, como moitos dos que xa falastes aquí, por Florentino López Cuevillas, que nos anos 30, no 1934, o incluiu dentro do seu monográfico sobre os castros que estaban situados nestas bisbarras. Fala de moitas cousas, bueno, que se ven como unha especie de construccións que de feito chega a ser, creo que o rato si se ve, ¿no? Na pantalla ou non? Sí. Vale, no que entendo que isto que debusa, como que se vían certas cousas polo medio, o identifica como castro, hoxe en día sabemos que, bueno, aí tamén estaba un castelo, non sabemos se hai castro con anterioridade, non o podemos certificar, pero fala dunha cousa super curiosa que intentamos localizar nesta campaña, pero non localizamos que a 200 metros ao noreste había un megalito de extrañas características do que fai un debuso e que ele excavou, que era a capela de San Adrao. A capela de San Adrao era este megalito de pedras fincadas que si chamaban os veciños. El o escava, Florentino López Cuevillas, di que identifica cerámica moderna, non hai ningunha foto, tamén temos que entender que, bueno, o que se sabía nos anos 30 non o que sabemos agora. A cerámica moderna pode ser prehistórica, das ben feitas, tipo peña, etc. A saber. O curioso é que todo isto de que está situado aos 200 metros do castelo, pois está totalmente desaparecido. O sea, os veciños o recordan, siguen falando da capela de San Adrao e demais, pero está desaparecido. É moi curioso porque de ser vamos, non se corresponde cos nosos megalitos nin estruturas así moi coñecidas, e se correspondería incluso quizáis, pero xa a modo moi hipotético, con cousas que aparecen por Alenteso, deses megalitos en forma de ferradura, tal, etc. Entón, a saber, ojalá apareza algún día, pero parece pouco probable hoxe en día. Estará reventado repobacións, a saber o que puido pasar por aí, de pinos. Bueno, entón, o Castelo de San Adrao, que vedes aquí, tivo unha primeira campaña simplemente de limpeza, que foi no ano 2021, que foi levada a cabo por David Bande, un dos arqueólogos moi coñecidos daqui desta zona, que iba tamén a traballar, pero que iba tamén a traballar, que iba a estar aquí, pero que despois non puido estar. Sin efecto, pedras como estas, vale, que son as que aparecen, que é moi importante recalcar estes restos. Despois, nós, cando chegamos aquí, foi un pouco porque esta actuación foi promovida pola Asociación Val do Esquecemento, que foi un proxecto que naceu dende a base, non foi un concello, non foi a Diputación, que chegamos ali arriba e, bueno, se vían, como Saco de Villas apuntaba, restos de muros en superficie, non? Sin máis. Entón, bueno, vimos este resto deste muro, se plantexou aí pois a excavación, porque era o que tiña como máis potencia. Aquí xa vedes simplemente unha vez un pouco limpo, nun 5x5 de cata, que se miraba bastante ben, e o que podemos ver, bueno, pois como pasa sempre en arqueoloxía, no? Que te quedas curto. O sea, faz a excavación, tiras para un lado e o muro vai cara ao outro. Entón, vímonos obligados a ampliar a sondaxe porque non éramos capaces de identificar, aparte porque era un muro de moi ancho, ¿no? Xunto con outro moi pequeniño. Ese muro, unha vez ampliado, bueno, podemos comprobar que era un muro de 1 metro, case 2 metros de anchura, que se correspondía realmente cun muro defensivo da torre. Porque aquí unha das cousas que nos chamou moita atención é que tuvimos que acudir ás fontes, como aquí fostes todos, ao pleito Tabuera Fonseca, e sabemos, ¿no? Que está dentro do século X. A verdad que o pleito Tabuera Fonseca ten mogollón de información sobre este castelo. Fala moitísimo sobre el,
nos menciona, bueno, ¿no? Pues que está Ramiro, no sé, Clodez, en plan cómo se destruye, pero describe moi ben todas as características, e esa descritura de todas as características é o que nos permite, casi con toda a seguridade, saber que estamos ante a torre norte do que ven a ser o castelo, por lo tipo de muro, como está feito e tal. Tamén chama a atención que tiña tanta información, ¿no? Que o ano pasado nos tivemos que volver mico, isto conto como a modo anécdota, pero tamén creo que é moi importante, porque, bueno, hubo que andar a ver, porque o pleito de Débora Fonseca está digitalizado, pero todo o que pasaba e demais, buscando as referencias, e agora con ChatGPT, que creo que viu para quedarse, para todo, é tan fácil como decir, podes verme, incluso nos documentos de audio, todas as referencias que hai a este sitio, facerme un pequeno resumo, unha tabla de máis, e faicho. Pero tamén hai que decir que, ainda que te fai todo, había unha referencia entre todas estas, que dunha página e tal, que estaba aí metida e que non localizáramos nós en ese momento. Entonces, o collimos, fomos a ver esa páxina e non había tal referencia, non? E entón lle dix a ChatGPT, perdona, esta referencia non está aí. E te responde, sí, perdona, foi un error. Lo vuelvo a hacer ahora. E volveu a facer a mesma historia e volveu a meter o mismo error. E foi, pero... Incluso vamos a poñer, mira, volves a meter el error. Sí, perdona, la vuelvo a hacer novamente. E é, claro, como que, ainda que está genial, como digo, en plan, que nos resumiu, nos aforrou, te aforra moitas horas de traballo e demais, no? Pero que metía un erro constantemente e te pedía perdón e volvía a meter ese erro, no? Que incluso con inteligencia artificial, pois temos que ter coidado, de acordo? Simplemente o menciono a nivel anécdota, como digo, que é algo que está claro que ven para quedarse. Podemos localizar, bueno, abundantísimos restos cerámicos, pétreos, perdón, de materiais líticos e tamén algún de metal. Entre os materiais cerámicos, bueno, destaca esta porque ten unha pequena decoración que, como boa decoración medieval, non ten nada que ver con estas cousas dos castros da costa nin de outros moitos sitios dese Ferro 2, bastante esquemática, que sí que nos corresponde con esa descripción de que os irmandiños o derruban e non se volve a construir. Topamos restos de bronce que foron, bueno, tratados, limpados por Yolanda Porto. Pensábamos que podían ser restos dun caldeiro, de algunha cousiña, e, sin embargo, ao final... Se enseñases todos, perfecto. Se enseñamos todos os restos. Que, bueno, polo que vimos ao final, pois parece ser que se trata máis ben dun resto de canalizacións. Me decía Yolanda que parecía como que viña a ser pois algo parecido que temos hoxe en día nas casas, no? De unha tubería de cobre que recorre, o que nos chamou a atención porque non sabemos identificar ou ver estas cosas, ou polo menos a nos nunca nos cadrara, pois nos chamou bastante atención vela nun castelo destas características. E despois, por suposto, pedras de afiar, pulimentados, etc. ¿No? Como digo, foi a primeira campaña o ano pasado, feita por isto, pola Asociación Val do Esquecemento. Esperamos seguir facendo máis. Claro, non ten nada que ver, como digo, pois cos proxectos que estaban aquí presentados, no? Que están moito máis traballados, levan moitísimo máis tempo, moita máis información. Aquí foi unha pequena sondaxe 5x5, na que, por sorte, mezclando as fontes históricas xunto co actual, puidemos ver o que, bueno, que estábamos ante o torreón norte deste castelo, e un pouco desta vida, e un pouco intentar recuperar, bueno, que vos comentaba ao principio, no? Que tamén eran os objetivos, que a comunidade local quería recuperar a súa capela de San Adrao, que sigue desaparecida. Se algún día topades, avisadeos, están ali encantados, o grupo Growe que avanza, os veciños e demais, e a ver se algún día conseguimos ver, porque eu creo que é un destes elementos que merecería a pena visitar, e que vou tan rápido porque aproveito, bueno, por motivos creo que tal, e tamén porque creo que vamos moi mal de tempo. Moitísimas gracias, un placer.